No Salón Náutico Internacional de París, Portos de Galicia asomouse as últimas novidades que se están a dar no sector. A tendencia apunta a un crecemento das vendas de barcos de grandes esloras, un nicho de mercado no que está interesado o ente autonómico. As aspiracións de Galicia son poder acoller nun futuro próximo este tipo de esloras, este tipo de grandes esloras que son tamén forman parte dese nicho de negocio que queremos aspirar desde Galicia, desde o conxunto dos 44 portos que están facendo a promoción da náutica, portos que acollen embarcacións de grandes dimensións, sobre todo nas autoridades portuarias, e tamén portos xa con outras dimensións máis reducidas, pero en todo caso esta é unha aspiración que está no Plan Estratégico da Náutica de Recreo 2012-2020 e que está tamén, desde logo, nun dos obxectivos dese clúster da náutica europea, do arco atlántico europeo, a hora de fomentar o desenvolvemento da industria destas características. Outra das liñas de traballo na que se esforza o ente na captación dos tránsitos de catamaráns, un mercado cara ao que Portos de Galicia quere dirixir a náutica dos vindeiros anos. A captación de tráficos, de tránsitos de catamaráns é tamén outra das líneas de traballo de estratégicas de Portos de Galicia desde o punto de vista da náutica nos vindeiros anos. Os tránsitos de catamaráns supoñen un importante nicho de negocio para calquera dos portos nos que se reciben e Galicia ten condicións desde o punto de vista portuario e desde o punto de vista das posibles marinas secas para manter este tipo de buques e en consecuencia se vai a traballar tamén tanto na captación destos tránsitos como na posible recalada e invernada dos mesmos en calquera dos portos que temos no litoral e nas propias rías baixas. O Salón Náutico Internacional de París rematará o vindeiro 10 de decembro.